investigadora doña Ana Durán, a don Javier Blanco Carballal, as numerosas mulleres sabias e rapaces participantes nas entrevistas e coloquios realizados, e aos veciños, amigos e medios de comunicación por asistir a este acto de presentación final do proxecto Saberes de Muller, nunhas circunstancias tan adversas como as que estamos a vivir. Pero que a primeira das obrigas de toda institución cultural consiste en transmitir ás vindeiras xeracións o saber dos seus antepasados, e considerando que na casa do patrón, en tan só 24 anos de andaina, xa se está a consolidar a terceira xeración, por expreso desexo do meu avó Manuel Blanco, presidente do museo e fundador do mesmo, xunto coa miña avó Lola, dirixen a vostedes como a súa neta primogénita. Para a Asociación de Amigos do Museo Casa do Patrón, é unha verdadeira honra que tanto a Secretaría Xeral da Igualdade da Xunta de Galicia e o Ministerio de Igualdade, a través do AGADER, depositaran en nós a súa confianza para a execución desta actividade, a prol de recoñecer o fundamental e incontestable papel que sempre xogou a muller no mundo rural galego, ao longo da dilatada historia do noso povo. Queremos significar que neste museo as mulleres sempre tiveron unha especial relevancia. A Casa do Patrón foi mercada por unha muller, a miña bisavó Amparo. Existe paridade na xunta directiva da asociación desde os seus inicios, contando cun 50% de mulleres, que tamén representan unha ampla maioría do noso equipo de traballo, ao igual que dos milleiros de visitantes que recibimos cada ano, sendo ademais 2 xeracións de mulleres as chamadas a ser continuadoras desta institución. Desde tempos prehistóricos, as mulleres galegas exerceron un verdadeiro liderado en todos os terreos. Trataban aos homens de igual a igual, recibindo a mesma educación dende o berce, tendo terras propias, elixindo con absoluta liberdade a súa parella. Eran médicas, sabias, poetisas, legisladoras, druidesas, guerreiras máis temibles que os mesmos homens, segundo verbas do propio emperador romano Xulio César, cando afirmaba que unha femia celta cabreada é unha forza perigosa a que hai que temer, xa que non é raro que loiten acarando os seus homes e ás veces mellor que eles. Queremos agradecer dun xeito especial a coordinación do proxecto, levada a cabo magistralmente polo prestixioso antropólogo e profesor don Rafael Quintía, e as súas colaboradoras, a investigadora doña Ana Durán e a antropóloga doña Cristina Valdés. Trátase dun ambicioso programa encaminhado a buscar a igualdade e o empoderamento da muller do noso rural, que foi executado en varias fases, tal e como explicará o señor Quintía máis polo miúdo. Encontros de mulleres sabias desta zona, fase de integración xuvenil, visibilización e divulgación do proxecto e valorización dos saberes recollidos. No nome de todo o persoal directivo e dos centros de socios do Museo Casa do Patrón, quero manifestar a nosa enorme satisfacción e orgullo por ter aportado o noso pequeno grán de area á inmensa praia da defensa dos dereitos gañados a pulso pola muller rural galega, como nai, levando todo o peso dos seus fillos dende o mesmo instante da súa concepción, continuando logo coa súa tutela, cuidado e educación ata a idade adulta. Como fiel esposa, loitando de xeito incansable a carón do seu home, como filla, cuidando dos seus pais ata o último suspiro, e mesmo como neta, dándolle todo o seu algarimo aos avós, a quen tanto lle debemos. Para nós foi unha experiencia única organizar e participar no deseño e execución, xunto co gran equipo do profesor Quintía, nun traballo tan fermoso e gratificante como este, que pretende ser o noso humilde tributo ás bendicións que nos prodigan cada día as mulleres galegas dende tempo inmemorial. Porque é de xustiza recoñecer que a muller constitúe o piar básico no que se sentan as nosas familias, merecente do maior dos respetos, dun xeito especial ás mulleres do rural galego, as que tantas veces lles tocou facer de zafra e máis de martelo, compartindo cos seus homes as labores de labranza, cargando a maiores con todo o peso do seu fogar e o cuidado das persoas máis necesitadas da sociedade, enfermos, nenos e vellos. Vaia dende aquí a nosa admiración polo inxente sacrificio das mulleres do rural galego e o noso berro de ánimo pola súa loita na consecución da igualdade de xénero, que cremos imprescindible. Moitas grazas.
Arequín Vía, xunto coa investigadora e fotógrafa doña Ana Durán, serán os encargados de facer a presentación audiovisual dos resultados do proxecto Saberes de Muller, así como da exposición fotográfica e a páxina web realizadas. Hola, escoitase, non? Parece que ao ter a voceira diante perdes hasta o sentido do oído, porque todas as distancias. Bueno, moitas grazas por estar aquí hoxe, grazas a María pola presentación. Como sempre, como mencionou a miña nai e a miña avó, que se fun criado con mulleres, hai que ser agradecido na vida, entón, empezaremos cos agradecementos necesarios, máis alá de protocolarios e non necesarios. Primeiro, a Asociación de Amigos do Museo Caso Patrón, o Museo Etnográfico Caso Patrón, por promover un proxecto como este, por confiar en nós para levarlo adiante, e agradecerlle tamén as institucións, a Xunta de Galicia, o Ministerio de Igualdade e o Concello de Lalín, que apoyaran iniciativas como esta, que creo que é necesario, pero sobre todo tamén gracias a todas as mulleres que participaron neste proxecto, porque sin elas non tería sentido, non? E agora explicarei por que non ten sentido un proxecto sin elas, non? Agradecerlle a miña compañeira Ana Durán todo o seu traballo e tamén a miña compañeira Cristina Valdés, Santa Rúa, que hoxe non pode estar presente porque ten dous problemas, que é muller e nai. O problema nesta sociedade, entón, claro, como o marido está no mar, ten que encargarse da filla, da nai enferma e da irmá tamén, entón non puido ver, como me pasa a moitas mulleres hoxe en día. Entón, dito isto, intentarei ser breve dentro da medida posible, sei que os tempos requiren brevedade con as circunstancias que estamos pasando, pero en todo caso é necesario presentar un pouco o proxecto. Teño aquí unha pequena presentación sinxela, porque temos aquí non chega a cobertura de internet e, por lo tanto, non se pode ver en tempo real a web, que era o que nos gustaría, pero, bueno, outros handicaps que ten o rural e a muller no rural, que veremos que pouco a pouco se van solucionando, non? É máis fácil que chega aquí a fibra que mover a casa o patrón hasta a parte de arriba da aldea, que ali si chega mellor, entón, facemos así, claro, faremos a presentación así. Bueno, o proxecto Saberes de Muller do ADE, como poño aquí neste papeliño, é un proxecto de investigación, acción. Que quere decir eso? Que hai unha parte de investigación fundamental para recoller eses saberes, pero tamén de acción social. O que se trata non é só de investigar e que eso quede nun caixón, sino promover unha acción, que a investigación sirva para algo, non? Por lo tanto, é un proxecto de investigación e acción participativa, é dicir, que as propias persoas, neste caso as mulleres, que participan no proxecto, participan de forma activa e de forma tamén pasiva no momento en que son entrevistadas, pero sobre todo de forma activa, con proxectos como o encontro interxeracional, o debate que tivemos outro día, e que se sintan partícipes e protagonistas dese proxecto. Por eso, a idea dun proxecto de investigación participativa, que o que pretendía, básicamente, é visibilizar o papel fundamental e insustituible, como digo, da muller na sociedade, con especial foco da muller no rural. Hai moitos traballos ao redor da situación da muller, moitos fanse en ámbito urbano, pero a situación da muller agrávase no ámbito urbano polas características do propio rural, que moitas veces limitan o acceso a moitas oportunidades que poden haber no ámbito urbano. Por lo tanto, é doblemente discriminativo, podríamos decir así. Non quere decir que o rural sexa mal, de todo o contrario, simplemente que a propia estructura, tal como está montado, dificultaba o acceso da muller a determinados dereitos e oportunidades máis alá, agravando a situación xa que pode existir no ámbito urbano, non? Por lo tanto, queremos visibilizar eses saberes e queremos axudar a sociedade a tomar conciencia do valor de calquera traballo que desenvolven as mulleres. A raíz do proceso de industrialización e do desarrollo da sociedade industrial
e capitalista, onde o traballo empezou a ser asalariado, parece que só se valora o traballo asalariado, que maioritariamente estaba desenvolvido por os homens, porque foron os primeiros en incorporarse ao traballo asalariado, ainda que tampouco é así, porque no século XIX gran parte da man de obra en Inglaterra, onde empezou a revolución industrial, eran mulleres e nenos, cobraban un 30% menos as mulleres, un 60% menos os nenos, xa hai máis de 200 anos, algunhas cousas non cambiou moito, pero parece que o traballo que non é asalariado non se valora. De feito, incluso, hasta se tende a menospreciar, cando eu creo que unha persona libremente pode optar por calquer papel que quera desempeñar. Entón, queremos visibilizar ese valor de calquera traballo, sexa asalariado, non asalariado, sexa na casa, sexa fora, sexa no ámbito do parentesco, sexa no ámbito da economía, dá igual. Todo valor, todo traballo ten un valor e un soporte fundamental da sociedade. Entón, esa era a idea. A participación, a visibilización e a concienciación dese traballo. E non só dese traballo, sino dos saberes que teñen as mulleres precisamente por todo ese traballo desenvolvido en diferentes ámbitos da vida ao longo da historia da humanidade. Eso supón unha acumulación de saberes que tamén hai que valorar e visibilizar. Todo o mundo entende que é un saber a valorar, saber xestionar unha empresa, ¿no? O debería ser, ¿no? Pero sabemos que por tradición, por imposición, por a propia estrutura ideolóxica, as mulleres foron o sostén e as gestoras das casas en moitos sitios. E parece que iso non ten valor, xestionar unha casa. Que todos sabemos o difícil que é xestionar, por exemplo, a economía doméstica. Como na propia cultura hai elementos que marcaban a capacidade de xestión dunha casa e como esa capacidade de xestión se lle atribuía a muller. Por exemplo, que estamos no San Martiño. Que pasa no San Martiño? Vai terra na linxa me diga direto, non? De Porto. No San Martiño hai a matanza do Porto. A segunda matanza do Porto é polo San Antón. O San Antón verdadeiro, que é o de Xaneiro, vale? O noso, o Abade. Bueno, pois, existe a creencia de que era un símbolo de boa xestión da casa das mulleres que a carne do porco da última matanza chegara a nova matanza. Se chegabas ás matanzas de agora, tendo ainda parte do porco da matanza anterior, era que xestionara ben a casa. Tamén como a propia cultura fai amosar a muller, mete tamén esa presión de que tens que saber xestionar ben a casa. Pois hasta ese punto chegaba. E queremos precisamente valorar eses saberes sin crear ningún discurso, sino deixando falar as mulleres. Por eso este proxecto ten moito de soporte audiovisual. É dicir, as mulleres, vos, moitas estades aquí, falades e contades as vosas vivencias e a xente non fai falta dixerillo, non é conta para entender o que lle están falando, incluso para sentirse identificado. Como digo, o proxecto foi promovido polo Museo Etnográfico, pola Asociación, São Patrón, os apoios institucionais que xa citei. Así que este proxecto tiña catro fases fundamentales, non? A fase de investigación previa, a fase de traballo de campo, a fase de entrevistas con todas vos, de recollida de historias de vida, a fase dificultosa pola situación que vivimos este ano, que impide algo fundamental para o ser humano, que é a socialización. Este virus é o peor que nos pode pasar, porque atenta contra a esencia do ser humano, que é a socialización. Condénanos ao ostracismo, ao aislamiento, e iso é destructivo. Entón, foi difícil facer este traballo nestas condicións, por iso quero agradecer doblemente a vosa colaboración sabendo as circunstancias. Despois hai unha fase fundamental, a integración xuvenil. Parece que a xuventude vai por un camiño e o resto por outro. Non. É necesario que estes saberes, que estes coñecementos se transmitan. E que se transmitan dos depositarios deses saberes, das mulleres, xente de maior idade, dos vellos, que esa palabra tan fermosa en galego que non sei por que agora hai que usar sucedáneos como vello, que parece unha palabra preciosa, dos vellos os máis novos, e que sexan eles os que preguntan, os que descubran ese mundo que non viviron, que non tiveron que padecer, e non tiveron que vivir e padecer gracias ao traballo dos
importante neste mundo en que estamos hiperconectados todo o día co WhatsApp, co móvil, co Facebook, co Twitter, co Instagram, estamos hiperconectados e despois non falas co teu avó ou coa tua avó. É un pouco estes paradoxos que ten esta vida. Pois por iso quixemos facer un encontro e que eras dentro das medidas do que nos permitiu obviamente a lei, de acordo, que puderan falar directamente ás súas netas, ás súas fillas, e preguntar. A outra parte é a divulgación. Sempre un proxecto ten que ter unha parte divulgativa e unha parte formativa. Por iso quixemos facer unhas xornadas con carácter fundamentalmente didáctico, ¿no? Donde a compañeira Ana impartiu unha conferencia moi interesante sobre o papel da muller no que chamaban a sociedade tradicional, a parte da aprendizaxe, e a compañeira antropóloga Cristina Valdés sobre os proxectos de empoderamento e a loita contra a violencia de xénero, que é unha violencia estructural tamén que se parece en gran parte das sociedades humanas, ¿no? Entón, esa parte didáctica e formativa é moi importante. A ver, o debate onde vos podedes opinar, unha participación, que haxe esa retroalimentación tamén foi fundamental. E a última fase, que é a que estamos agora, que é a posta en valor de todos esos saberes, a visibilización a través, pois, de distintos elementos. Un, foron as xornadas que fixemos, os encontros; outro, unha página web que vou presentar agora, na que se conteñen pois, descripcións do proxecto, textos, información de traballos que redactamos, ¿no?, sobre distintos aspectos da vida das mulleres, e sobre todo moito material audiovisual recollido en toda a primeira fase. Falamos de máis de 2 horas de pezas audiovisuais. E non entramos os aspectos, digamos, non caemos na tendencia actual de minimizar a información, de minimizar os textos, de minimizar a duración dos vídeos, porque senón a xente nos ve, porque eu creo que é o contrario. Se ti escribes un texto de 2 líneas pensando que non van a escribir, cada vez faz que a xente lea menos, e ao final hai que pôr unha palabra. Pois non. Hai que ler, hai que escoitar, hai que pararse, hai que ter información depositada en repositorios como estos para que a xente poda aprender, ¿no? E non ir cada vez educándonos para ser máis simples, que leamos menos, que non me parece contraproducente. Así que hai pezas de vídeo que duran 5 minutos, outras 8 e outras 17. Para que? Porque a xente hai que darle tempo a falar. E non podo entrevistar a 12 mulleres e despois coller 5 segundos. Que é iso? Os vídeos están aí para que a xente os vexa, clasificados por temas, ¿no? E despois unha exposición fotográfica, unha magnífica fotografía que fixo Ana, que despois explicará ela un pouco cal foi a idea desta exposición fotográfica tamén como ferramenta de divulgación e de dignificación do vosso traballo. Entón, vamos xa na web. A web, os bloques temáticos que traballamos en toda a parte de investigación previa e entrevistas foron as mulleres na súa faceta de cuidadoras, foron as cuidadoras de sempre, dos enfermos, dos vellos, dos nenos, sempre, e hoxe en día siguen sendo as cuidadoras. Os saberes da saúde, esa función cuidadora fixo que as mulleres sexan depositarias de moitos coñecementos de etnomedicina. Eso que chamábamos os remedios das avós, son coñecementos na sección da saúde. Saberes da morte, eso para mí sempre me chamou a atención. Dende hai moito tempo, moitos anos, dende que morreu o meu avó en casa e vin como nese momento salíamos todos do cuarto e chegaban as mulleres, as súas irmás, a encargarse da xestión do transo. A vos me pareceu fascinante como as mulleres están aí cando naces e no transo da morte. A maternidade fundamental, claro, porque a maternidade, o corpo da muller, as mulleres, os xogos das mulleres, as mulleres tamén xogan, obviamente, o decer, a socialización, onde socializaban, onde se divertían, o traballo na casa, o traballo no campo, o traballo fora, é dicir, o traballo asalariado tamén, e a muller como legataria do patrimonio dado, legatarias de romances, de cantigas, de contos, da mitoloxía, que é a historia sagrada dun povo, e o reflito sistema, o noso sistema de pensamento, non son cousas sin valor, a mitoloxía é fundamental. Bueno, pois en gran parte está nas mulleres. Entón, a web é saberesdemuller.wordpress.com,
gustar, e ten unha cabeceira inicial de entrada, ten moita fotografía feita por nós, fotografías metidas do arquivo etnográfico do Museo Casa do Patrón, e basicamente ten unha serie de menús arriba e nun lado. Arriba temos un menú, unha descripción do proxecto, as sabias, que son as mulleres que participaxen no proxecto, os saberes, todas as pezas, xa vos digo, máis de 2 horas de material audiovisual falando vos, contando cada un destes aspectos que acabo de narrar, e falan elas en un apartado no que está unha píldora informativa, sentencia, non? Unha muller con unha sentencia, cada unha de vos podería suscribir todos os textos que están, pero atribuídas a cada unha das que nos dixo esas palabras que consideramos importantes. Despois está un resumen das actividades, o contacto, e no lateral hai material, textos, información textual e fotográfica sobre aspectos da muller na sociedade tradicional galega e sobre aspectos que teñen que ver co proxecto, como son o empoderamento e outro tipo de cuestións que vamos a ver. Entón, aí tendes dedicada a descripción do proxecto, toda a información de todo o que se fixo. Aquí están as sabias, as mulleres, cada unha delas, nombrada, a saber que elas son as protagonistas. Temos a parte dos saberes, con todos os vídeos clasificados, mulleres que traballan fora, mulleres que traballan na casa, e aí están os vídeos de resumen de todas esas entrevistas nas que falades todas sobre esos diferentes temas. Hai un montón de material, ¿no? Como vos digo. Ainda que vexades unha foto, non quero decir que todo o vídeo sexa dunha de vos, tampouco se trata de chegar aquí ao estrellato. A imaxe da primeira que sai no vídeo, vale? Porque diréis, oi, que usai 3 veces, que o primeiro fotograma do vídeo é o que sai como imaxe de captura, vale? Despois están esas sentencias, fotos onde, pues, por exemplo, temos a Mari Carmen, ¿no?, que decía: teño traballado algún día 24 horas seguidas, se cree. Tiñas 2 fillas e había que sacalas adiante de calquera forma. Non unha sentencia que demostra a capacidade de traballo e sacrificio das mulleres, ou a que temos a purificación, que tamén é maravillosa esa sentencia, que gracias a Deus van cambiando a cousa, é un home que como unha muller, e unha muller como un home. Pero eu non vivín ese. Eso que digo. Unha obviedade, pero parece mentira, e era non vivido. A mí me gustaba máis unha frase que dixo Purificación, que eu multiplicaba os peixes e os pans. Non era así? Bueno, pois aí están recollidos sentencias de cada unha das mulleres. Despois están todas as actividades onde estarán os vídeos das conferencias que se impartiron aquí, resúmenes do encontro da interxeracional. Bueno, aí está a descripción de todos e contidos de cada unha das actividades. E despois este apartado de a muller na sociedade tradicional, onde hai un artigo sobre as mulleres como valedoras da saúde, como herdeiras da literatura oral, onde se recollen como exemplos algunhas das cousas que podemos recoller aquí, pois un refrán, un romance que nos conta Maruja, unha copla, non sei, de outra veciña daqui, Carmen, cantigas, bueno, mostras, ¿no?, de ese legado. A muller na tradición oral galega, un traballo sobre os espazos de socialización femenina, aqueles lavadeiros, os espazos que eran moito máis limitados que no home, non? Porque a muller estaba moi no ámbito da casa, falase todo eso, da casa, as tarefas domésticas, a muller e a familia, o suposto vinco do matriarcado galego, non? Bueno, o corpo da muller, a sexualidade, a maternidade, o control de natalidade, todas estas entradas son artigos específicos sobre eses temas sacados deste proxecto. Bueno, aquí poño un exemplo de como están desenvolvidos cada un dos artigos. Por exemplo, espazos de socialización femenina, pois falamos do lavadeiro, falamos dos fiadeiros ou da rúada, falamos das fillas, falamos de todos aqueles momentos e espazos onde as mulleres se podían reunir a socializar. E despois, o apartado saberes de muller, pois aquí hai, se describe equipos, escríbese, falase sobre ese saber invisibilizado, son distintos artigos ao redor
nos eixos vertebradores do proxecto, vale? Pois un saber invisibilizado e similar. Eu xa levo moito tempo falando, non? Non? Bueno, para eso vim, digo, se veño hasta aquí será para falar. Bueno, vamos fechar isto. Teño un pequeno vídeo que tienen que facer navegando pola web, pero me parece que tampouco é moi necesario. Igual é máis interesante poñervos un fragmento pois dun vídeo. Nada, ponemos un par de minutos, si queréis. Que preferides? Mulleres que se divirten, mulleres que sanan, mulleres que coidan, que socializan, que traballan fora, que traballan dentro, o corpo da muller. Que queredes escutar? Que queredes escutar vos algo mesmo? A socialización. A socialización? Pois ponemos, a ver, aquí, mulleres que socializan. Vemos unha naquilla, vale? Sobre aqueles espazos habituais onde as mulleres podían aproveitar para reunirse, para falar. Por eso hai moita xente que, male o traballo tan duro que era ir a lavar, cargada coa roupa, no inverno, mayoritariamente toda a xente recorda eso como algo placentero no sentido que lle gustaba, que botaban de menos. Incluso lembro facendo un traballo en parada, as mulleres decían que cando emigraban, cando marchaban fora, o que máis botaban de menos era o lavadorio, porque ali se xuntaban, falaban, e era un momento para... O home traballaba fora, ten a taberna, pero as mulleres tenían moito máis limitado. Entón, o de lavar, ¿verdad? A lavadora acabou con... Bueno, axudou moito, verdad? Pero non é o mesmo, ao redor da lavadora non pode falar. Ahora están as lavanderías estas, que tamén son lugares de socialización. Sentas ali e falas cos que esperan a jornada. Bueno, pois vedes que van falando e a xente falabas de todo eso. E así son, é un exemplo de vídeo todos os vídeos. Non o fago porque se o vedes aquí, depois xa non vedes a serie e non vamos a facer spoiler. Podedes entrar e ver todos os vídeos, non? Entón, bueno, eso foi un pouco toda a idea. Si queredes, ponemos un... Bueno, vou dar a palabra xa a miña compañeira Ana,
imaxes e música, repaso de todas as actividades, vale? Eu creo que tampouco é necesario extenderse máis, o que é importante que vos miredes, que vos guste. Eu creo que o valor testimonial de toda esa información é moito, e que queda aí un repositorio importante da memoria veciñal das mulleres de toda a contorna, e ver, falar, que vos mesmas verbalicedes estas lembranzas e que sabedes tamén unha forma de valorar, non? Porque a veces parece que as cousas que non se falan non existen. A veces cousas que nos mesmos non lle damos importancia, porque falamos, bueno, creemos que é natural, cando casi non hai nada natural, casi todo é cultural, non? Pero hasta comer é cultural, todavía non sitios. Pero o feito de que vos faledes, de que vayamos a preguntarnos, é unha forma de que un sexa consciente de que ese traballo e de que eso que sabe ten un valor. Que no fondo, xa o sabedes, pero moitas veces é necesario que se diga, que se verbalice, que se expoña, que se visibilice e que haxa xente que mostre interese por eso. Porque entón di, carai, pois mira, pois resulta que o que eu facía ten un valor. E ten un valor e non son un analfabeta que quedei na casa, senón que teño grandes saberes herdados, fruto das experiencias vitais de xeracións e xeracións e que nunca se lle deu valor. Entón, vou lle dar a palabra a miña compañera e despois ponemos o vídeo. Moitas gracias. Bueno,